Bos días. Bueno, pois a verdade é que para estar na situación que estamos o ánimo do equipo é bastante alto e temos moitas ganas de que chegue o próximo partido para darlle a volta a esta situación e a verdade é que, bueno, os compañeiros estamos todos unidos xunto co corpo técnico e con toda a xente do club, a verdade, e tamén pois sabemos que a afición, a parte de, pois, bueno, de estar mal pola situación na que estamos, sabemos que o fin de semana vai a vir a apoiarnos e por eso estamos tranquilos. Precisamente quería che preguntar pola afición que esperades dos seareiros o sábado fronte a Real Sociedad B, dada a trascendencia do partido. Bueno, pois nós ao final esperamos un pouco tamén o que lles estamos a dar, non? Estamos dando dúas caras en distintos momentos que quizáis, pois bueno, nos falta esa regularidade, pero bueno, nós sabemos que nos momentos difíciles sempre están e, bueno, ao final, pois, cando as cousas salen mal, a xente, pois, sempre está máis enfadada, pero, bueno, nós estamos con moito ánimo e sabemos que a xente que veña seguro que nos vai a apoiar e imos a salir con todo polos 3 puntos porque os necesitamos. Bueno, como estades tratando de corrixir os erros defensivos que estades a ter nos últimos partidos, Dani? A ver, pois, sinceramente, os goles de Irún foron accións a balón parado, os de Baracaldo tamén en balón parado, e, bueno, pois, son en distintas situacións de xogo que eu penso que é moita máis individualidade que colectivo, non? Entonces, pois, bueno, cada un ten que centrarse en minimizar ao máximo os seus erros, protexernos a partir de aí, porque despois eu penso que cando o equipo se xunta en bloque baixo é un equipo que defende ben e que non se garda ningún esforzo, pero, bueno, pois cada un centrarse no seu rol en cada momento e minimizar eses erros. Bueno, a nivel defensivo, vedes algunha causa pola que non marcachedes nos últimos 3 partidos? Como está a desafrontar esta corrección no xogo de ataque para ter máis efectividade? Sí, a ver, ao longo de toda a tempada, cando nos tocou levar o balón e a iniciativa do encontro sempre, pois, bueno, custounos un pouco máis e, claro, os dous partidos na casa meternos no minuto 1, entonces, pois, bueno, tivemos que levar o encontro nós toda a iniciativa e o rival encontrase con un agasallo no minuto 1 que lles dá moita motivación e nesta categoría levantar un partido é moi complicado. Entonces, pois bueno, claro, o que che digo, a situación é que cando se nos poñen por diante, pois quizáis nos custa un pouco máis levar a iniciativa, entonces temos que evitar esa situación e a partir de aí, pois eu penso que somos fortes, pero temos que manter a portería a cero como sexa nesta situación na que estamos e eu penso que a partir de aí vai vir a victoria. Sí, porque esta división sobre todo basase en non cometer erros graves e logo dominar as áreas, non? Sí, porque todo está en resultados curtos, 1-0, 0-1, en 2-1, en resultados moi curtos que o que cometa menos errores vai levar o partido, pero o que pasa que nestes partidos pois encontrámonos con un peso encima co 0-1 no primeiro minuto, entonces pois bueno, é algo difícil de levantar contra calquer rival, porque ao final hai moita igualdade e bueno, nós tamén se nos puxéramos por diante no minuto 1 seguramente pois non nos levantaran os partidos. Precisamente chega a Real Sociedad B, estás a xogar a promoción de ascenso, os outros saís do descenso, partido trascendental para os dous. Sí, sobre todo para nós, porque a zona baixa e todos os equipos de abaixo agora é cando apretan, é cando se notan necesidades de verdade e penso que, bueno, un está loitando por entrar no playoff e nos estamos loitando para salir de aí, pero fai 2 semanas nos estábamos para estar arriba e agora estamos aquí abaixo, non? Entonces, a diferencia é moi mínima, a diferencia de nivel tamén é moi mínima, entonces penso que podemos ganar perfectamente este partido se facemos o que temos que facer e non cometemos erros. A que virá Lugo sin o seu xogador máis determinante, Miquel Botti, con 12 goles e 2 pases de gol, non está, al menos isto é unha ventaxa, non?
Sí, é unha pequena ventaxa que, bueno, pois se un xogador diferencial, quizáis de outra categoría, pois non pode xogar ao encontro, pois mellor, pero aínda que estivese con eles, nós temos que salir a ganar, veña quen veña, imos tentar de facelo porque o necesitamos. Bueno, os datos din que é o equipo que menos goles encaixa, o conxunto donostiarra. Se pode extrapolar isto a que é o que mellor defende de toda a liga? Pois si os datos dicen eso, probablemente, pero bueno, xa che digo, nós na casa en estes últimos partidos eu penso que non hai datos que valgan porque a xente xógase moitísimo e todo está moi apretado, non? Entonces, pois o que che digo, eles estánse xogando un playoff, supoño que un empate tampouco lles valdrá, saldrán a ganar e nós tamén imos salir a ganar, entonces supoño que será un partido aberto con bastantes ocasións e a partir de aí, pois, bueno, tentaremos levar o noso partido porque necesitámoslo bastante máis que eles.